Viñamos sin carpinteiro, a ver quen fai o peche ese, porque fará o Adrián. Eu nada. Arrima yo aí ao garaje. Xa metemos todo aí. Queres metelo no garaje, sí? Fai falta unha man. Sí, claro. Toda a axuda é benvida, Chegámonos ali e xa tiñan a furgoneta e todo, xa nos mandaron a descargar con eles. Cargueilles tella, cargueilles máquinas, cargueilles ferramenta e axudarnos a todo. Polo momento, a disposición semella boa en Ames. Puxéronme unha morea de tellas. Non sei que pensan, que son culturista. Falta o carpinteiro, mas non a súa materia prima. Para que trouxache madeira e todo eso? E logo non dixo que había que facer o peche. O que hai que pecharche é a cabeza de facerlle tanto caso a Rosa. Este está moi equivocado. Igual lle parece que vimos de vacacións. E a tella na poñemos tampouco. Ai, a tella ibas poñela tú mentres me eu vivo a bañar. Claro, para poñela habrá que traela, non? Tiñan a furgoneta chea hasta arriba, tiñan un lote de cachivaches e de todo. A ver onde lle dices que hai que poñer isto, que eu? Habrá que poñelo aí diante da portería xa. Sí, diante da portería. E logo non podemos xogar. Ou, pon unha cousa que temos para distraernos e vai non poñer en frente. Este tipo... Pois, aí atrás. Sí, diante da piscina. Tú tamén... Pois pon onde queiras, pero eso non me Sí, chamas. é que para eso non sei para que vos chamei. A que? Total, para o que dicís é mellor que non digáis nada. Ai. Amigo, ponlo aí debaixo o castilleiro. E ali onde eu iba a poñer eu non lle valía, que sei que estaba a portería, que quería xogar ao fútbol, pouco máis arriba, tampouco, que sei que daba a sombra, quería se deitar ali. Jefe! Ei, espera, no, que aquí non me podo poñer á sombra. Se queremos poñernos aí cunha tumbona ou a descansar ou algo, quítanos a sombra. A ver onde queres, ó. Estás-me toreando. Estou pensando, non, porque despois vai me torear a min outro compañeiro meu. Entonces o mellor era ali mellor pegado a casa. E puxeno ali no medio, a pleno sol, malo será que molesta. E se molesta, que o mova. Litos elixiu a segunda mellor localización para botar os entullos de Outeiro. A primeira era poñelo en riba do tellado de fibrocemento do garaxe. Pero este tipo pon o contenedor aquí no medio. Litos! Fai o contenedor aquí no medio. E logo, que problema ten aí? Pero non ibas poñer ali nunha esquina. Que o queres? Poñer ali? Cando nos vayamos bañar, vamos querer ir á sombra, tirar unha toalla ali. Que sombra, o que te sobra é sombra por aí. Mas non vai estar á sombra, Terás que facer algo tamén ou vai estar toda a semana á sombra. Seña, onde seña, ibas protestar. Cando empecemos co obra xa che direi o estorbo. E ao final non debía ter onde poñelo, que foi poñer diante da casa, que así xa non temos por onde andar. Sí. Que deixas as máquinas aí abaixo? Como é abaixo? É abaixo onde? Aí, deixas unha leira ali abaixo. Claro, como se ibas deixar unha leira, se aquí chegaba sin problema co camión a pé de obra. Os da maquinaria xa estarán cabreados e dixeron, mira, deixamos aí e non me ando complicando polas corredoiras estas. Pero bueno, neste caso, a verdade é que chegaba a pé da casa. Joder, pon obra que podíades vir a pé de obra sin problema ningún, deixádela no quinto carallo. Vos tamén sodes criminales. Tivemos que ir buscalas casi a 700 metros que había hasta logo a curva alo baixo. E logo que hai que buscar as máquinas de Santiago? Pois xa ves, mira onde os deixou, alo baixo. E logo que está enfadado para deixalas ali, porque a carretera aquí é ancha, máis ancha non pode ser. Enfadado non, o que pasa é que pensou que non había sitio e deixou-nos ali baixo. Para unha obra que chega a carretera ao lado da casa, que chegan os camións, trailers, chega de todo, ou nada. A buscalas ali baixo. E cando acaba aquí, vou ir pegar un baño que, para unha vez que temos unha piscina nunha casa, habrá que aproveitalo. Despois de descargar todo isto, un bañito. Ou non? E despois comer, e despois de comer outro bañito, e xa pasou o día. O Litos non preguntou ni nada. Voume refrescar un pouco e meteus na piscina e así. Esta é a vida que merecemos. Non a que nos fai pasar Rosa. Que? Mira onde está este. Non, ese está ben. Que, non vos queréis meter, ó? Cando veña a Rosa veremos a ver onde te metes. Rosa ven ao final do día, non vos preocupéis, metedemos joder. Estás ben aí, non? Bueno, estás regalado, a mí podes mollarme o que queres. Está quentinho. Sí, a mí podes mollarme o que queres. Como sabe que Rosa sempre ven a última hora, dixo, pois mira, trago un chapuzón que así ainda me abro o apetito. Despois da sudada que nos metimos aí descargando a furgoneta, indo polas máquinas, fame, un bañito así, presta a Dios. Non, eu ao final do día vou bañar, que está agua boa, mate. Sí, non, Hostia, Rosa. Aí ven Rosa. Fío que me veu con un dron e veu. Cubrídeme, eu estou no baño, vale? Ah, Que Rosa, non nos vías ou que? no, estaba mirando na obra, xa me facía raro que non, Que tal, Rosa? non vía a ninguén. Non sei que pensaría Rosa,
viéndonos os dous pegados aí. Que facedes aquí? Estivemos mirando se estaba agua quente para despois ao final meternos un baño, está boa. Está boa, sí? No, Sí, está pero moi de boa. momento ainda está algo fría, hai que esperar máis Bueno. á tarde a ver se canta algo máis. Bueno, eu non veño preparada, pero Claro. senón un bañiño tamén me daba. Sí. Menos mal que estes me cubriron aí un pouco cando chegou, que eu non daba respirar máis debaixo da agua, que eu non son un peixe. E Litus, onde está? Litos creo que iba no baño. Bueno, pois digo yo despois. Desta vez voulle escoller unha casa con piscina. Claro, como non tiñamos piscina na obra, buscáchenos unha piscina no A hotel. ver, na obra, vense a traballar. Ah. Pero, dende que acaba a vosa xornada, podedes ir descansar e tendes unha piscina para darvos un chapuzón, estar tranquilos. No, a verdade é que Litos ben o merece, o que traballa non descansa nada. Xa ou sei. É moito traballar de Dios, non para. Por eso, mira, Digo, Carlos... ela como viña a distancia dos. Xa marchamos? Vamos ver a ver o que... En canto poden xa lle dixen, vamos ver ali adiante a ver como está eso para sacala dali de diante. E el non sei como fixo, ali quedou, non sei se deu a volta, saliu da auga ou quedou ali afogado. Teño que resolver aí un problema que temos co peche con José María. O Adrián, a verdade é que hai veces que é un cabrón, pero nesta, a verdade é que cumpliu, Dixo, vamos ver a obra, fixo un pouco de tempo aí, e salí escopateado. Nós o que comentáramos con el cando viñamos o primeiro día, ver a obra, era que a zona de Lecer pois, merecía pois, unha soleira mellor, un espazo máis definido, este desmonte quedou a medio facer. Que pasa? Que para ele era prioritario o peche. Home, pero o pecho ao final dixetes que eran 4 estacas ali con as tablas, pero aquí a soleira... Pois Rosa en vai aliada nos metiu. Dixo de sacar o peche, pero ao final metiu non sei unha soleira que xa non sei o que é peor. Podo mandar traer o formigón no camión dende planta, non tendes que estar aquí ca formigoneira. E a ver se lle regularizamos esta soleira, lle facemos este espazo mellor, polo menos compensarlle. Cambiaron a soleira polo peche, pero a soleira dá traballo. E logo, porque non podes facer o pecho ao final? Boa, porque non chegou a autorización. Dependemos de Diputación, non era declaración responsable, tiven que tramitar a autorización e non... Ai, hola, Litos, que? Estás con chanclas. Me cago na veia, non me fijei que salín con chaclas. Fui lavar os pés, que os tiña todos cheos de terra, que aquí hai moita terra. Pois como andas cas chancletas, alos ter que lavar outra vez. A ver, tens que quitar as chanclas para traballar. Pero ahora xa vamos comer, eu xa vou en chanclas. Bueno, é verdade, ahora xa é hora de ir comer. Ben, que por certo, busquei vos un sitio para dormir con piscina. Madre, eso é o que merecemos, ou non? Home, pensei en vos, Espero que a criminal. disfrutedes. Criminal. Porque a cambio non imos poder facer o peche, estaba yo contando agora a eles, e imos facer unha soleira. Que che parece? É logo que che dixo este, que sí, non? Porque outra cousa non sabe dicir. O Adrián, como a sempre, lle dice que sí. A casa ten que quedar pintada. Matías, ti canto tempo che leva? Unha man por día. Unha man por día. Vale, martes, mércores, estaría lista. Perfecto. Entón, os tres centradesvos aquí. Ti mentras a coloca a tella e Litos, ti, pois a podes ir facendo o mesmo desmonte e ir preparando, vale? Entón, aquí, eu creo que desmontando na liña do garaxe, millor. Ti fala co da casa, a ver o que el di tamén. Vale. Litos, e ti como sempre, a dalo todo. Sí. E disfruta do baño esta noite, Dalo que ben todo, o mereces, sobre ben todo o na mereces. piscina, dalo todo. E pon os zapatóns, que me dá medo verte así. Sí. Chao. Hola, José María, boas. Hola. Que? Estás empezando a limpar? Sí, Bueno, sabes que é o arranque agora pola mañán, bueno, pues basicamente recibir material, maquinaria e pouquiño máis. Pero pola tarde xa van volver, van empezar a lavar. A última hora vas ver cousas feitas, xa verás. Vas notar cambios. Bueno. Por cambios, precisamente, quería falar con... Unhas horas, traballar nada.